Acompañada do alcalde Manuel González e varios membros da Corporación Municipal, a conselleira de Política Social Fabiola García visitaba esta mañá a nova escola infantil de Outes, emprazada nas antigas dependencias do Colexio de Cruceiro de Roo. A titular de Política Social comprobou o resultado das obras de rehabilitación levadas a cabo no vello edificio, que supuxeron un investimento de máis de 400.000 euros, procedentes de fondos achegados pola Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o propio Concello. Segundo explicou o alcalde, a posta en marcha deste servizo é froito dun compromiso firme do grupo de goberno coa conciliación. O goberno de Outes ten un compromiso moi firme coa conciliación e cos servizos que teñen que ver coas familias novas e cos rapaces máis novos. Por qué? Porque entendíamos que partíamos dunha situación complexa, que era un declive socioeconómico e demográfico moi importante. E creemos que unha vía para tentar paliar esta problemática é justamente poñer en marcha servizos de conciliación, servizos que atendan a este colectivo de familias máis novas para fixar poboación no noso concello. Na súa intervención, Fabiola García destacou a importancia desta actuación, que permitirá poder ampliar en 10 prazas máis o actual punto de atención á infancia co que conta o municipio. Hoxe visitamos o punto de atención á infancia deste concello, podemos falar con todas as que forman parte deste centro, podemos falar coas traballadoras, podemos tamén compartir un tempo cos nenos, porque todos os galegos e as galegas sabemos que é moi importante poder compatibilizar a vida personal e a vida laboral cando un é nai ou pai. Por iso, a Xunta de Galicia vende a chegar 62.000 euros a este Concello de Outes para poñer en marcha unha nova escola infantil. É dicir, ampliar o punto de atención á infancia, como decía o alcalde existente, de 20 plazas, convertilo nunha escola infantil de 30 plazas e, como di o alcalde, pois continuar na medida do posible ampliando este centro para que dé cobertura a todos os nenos deste concello, pero sobre todo que os pais teñan a tranquilidade de poder ir a traballar sabendo que os seus fillos están nas mellores mans, nas mellores instalacións e sempre están en todo momento ben coidados e ben atendidos. A posta en marcha da nova escola infantil de Cruceiro de Roo será cuestión de días. Nun primeiro momento abriránse 2 aulas cunha oferta total de 30 prazas para nenos de 0 a 3 anos, que poderá ser ampliada xa en setembro ata as 40.